Boa tarde a todos e a todas. Grazas por estar aquí neste día tan desapacible. Grazas ao Concello por a cesión do local. E, como non, grazas a Fernando, a Maribel, a Librería Miranda, bueno, por organizar este evento e, de alguna forma, por ser tamén difusores comprometidos co libro e co autor, non? En este caso. Non me estenderei a falar moito de Xaime porque o coñecedes todo bastante ben. Unha pincelada simplemente: pedagogo, mestre, activista e dinamizador da cultura, pero da cultura con mayúscula. De feito, participa en asociacións que xa desde o 74 aquí en Bueu fora cofundador da Asociación Liboreiro. Bueno, hoxe en día, e depois nos Galos, o Galo, o Eixo, etc., pero non nos vamos a alargar, simplemente dicir que hoxe en día é o presidente do Ateneo de Pontevedra e, como non, tamén fundador do grupo de Bueu o Mar por Diante. Hai que poñerlo tamén por diante, non? Para min, falar de Xaime é unha persoa que lle teño especial aprecio e consideración, pois o único que diría que palabras, non? Amistade, pois lle diría inteligencia, lle diría compromiso, lle diría cultura, lle diría historia, bueno, así estaríamos moito tempo, pero o que tamén de que creo que é importante dicilo, tamén forma parte da historia e da paisaxe e das xentes de Bueu, non? Que, bueno, me parece relevante e tamén dicilo. E por si alguén non sabe a ubicación, a localización de nacemento de Xaime, me imagino que todos sí, pois pensade que se o mar bica ou murmura ou bolboriña coa praia de Pescadoira, pois aí foi onde Xaime escoitou a primeira nana, a primeira canción de Berce, non? Pero tamén, para localizarlo a Xaime, tamén poderíamos decir que cando, ahora que hai temporal, cando se escoita así moito do mar, que cando bufa nas furnas alá en Ons, bueno, pois chega aquí o mar e, curiosamente, chega a Pescadoira e na súa casa, bueno, no que foi a súa casa, mentre se vivía, chegaba como algo, como se fora un can a lamber. O digo sin moita retórica, porque se nos fixamos na parte direita estaba de Riobó, pois chegaba o mar, tirou, así se coñecía, onde estaba o de Remo, se coñecía pola obra, porque cando estaba construída a tirou o mar. E na outra parte, cando o Concello se lle ocurreu comprar a Capela Vella, pois tamén a tirou. E, sin embargo, no medio nunca... Pois, por eso que me parece que eu quería resaltar, non? Bueno, non cabe dúbida, estou falando do mar, que o mar para Xaime, bueno, é algo importante, como vamos a ver ao longo de toda a charla ou de toda a presentación. Eu digo que tiña aquí anotado que o mar tamén, de alguna forma, forneceu, por decir unha palabra correcta, a Xaime ao longo da súa vida. Eu sempre imagino a Xaime de pequeno ali na praia de Pescadoira coas areas, como se fora debullando area, e con esa area, despois de debullada, facer como masa, non? Pero masa para que? Para despois construir algo, amasar algo. En este caso, masar, e aquí se vai a ver
en 70 graus norte, vai amasar un pouco o que é, bueno, a parte de cultura, vai amasar utopías e, sobre todo, o podes ver unha palabra que se vai a repetir ao longo da presentación, distopías, non? Depois, se foi falta, pois, se algún quere, pois, se aclara máis, non? A continuación, quixera falar de a técnica, as chuletas. Bueno, estamos aquí para presentar 70 graus norte, a Saime como escritor. Esta é a súa primeira novela publicada. Ten origen en outras cousas, depois nos falará el. A presentación aquí é gracias a de fai un pouco de aval a editorial Galaxia, pero tamén de fai de aval a súa experiencia durante moitos anos e moito talento coa escrita, non? Que iso é un aval para calquer libro ou para calquer novela. Unha editorial é algo secundario. Moitos dos seus traballos, que, bueno, hai aquí un pequeno resumo delos, están en libros, e sobre todo tamén en revistas, en catálogos, bueno, están espallados, e moitos máis están nos andeirs e nos caixóns da casa de Jaime, non? Quer dicir que aí o futuro tamén pode dar moitas cousas. Como vou a resumir, e teño aquí anotado algúns dos libros publicados por si alguén lo coñece, porque sobre todo as dúas facetas que coñecíamos ata agora de Saime, que era a faceta como poeta. Saime como poeta loce unha poesía brillante, non? Que o habita nesta casa, sen nós, donde, bueno, se ve o lucimento como poeta. Tamén, bueno, aquí marca como tempos de marea algo que enche, como que él chama cuadernos na escrita. Bueno, a poesía é relevante, pero se é relevante a poesía, Saime tamén o relato manexa moi ben. É un ecosistema donde se move ben, non? Bueno, como para o relato, pois temos o tesoro invisible, as palabras que move o mar, etcétera, etcétera, non? Bueno, o que o mar é algo importante, só dixen antes, de feito, aquí en Cuadernos de Mar, di palabra de mar que me anega, palabra alento frío, o frío e mar, non sei por que van a coincidir en este caso, sobre todo o frío con 70 graus norte, non? Eu teño aquí que os poemas de Saime soan, de que parece mentira, soan co silencio das augamares, das medusas. E son como unhas bolboretas, non? Que saen desa gallola ou desa nasa que está alforada no mar das palabras. Son palabras que o din todo, o sea, o din todo con beleza. Eso que digamos ou non, tradúcese ou van a poder verlo aqueles que non leron 70 graus norte, van a ver un pouco a impronta do relato, a impronta do poema. Bueno, non quero... Aquí teño anotado un montón de cousas, como poden ser premios, como poden ser... que vamos a deixalo, sobre todo para deixarlle que él nos explique despois nun diálogo que vamos a manter, bueno, todos os entresijos que lle poidamos sacar nós e que lle poidan sacar vostedes a ese diálogo para entender mellor a novela, non? Eu tiña aquí que, desde o inicio, a novela, como nos ten acostumbrado Saime, nos seus escritos,
está cimentada cunha grande precisión da linguaxe e concatenación de imaxes, de metáforas, mas o que sorprende non é iso, porque iso xa o podemos ver ao longo de toda a escrita, senón que tamén ya hai que engadir que partindo dunha realidade máis que posible, sobre todo a partir da pandemia, aí as orellas do lobo apareceron para moitas cousas, analiza magistralmente o ser humano. Non só o ser humano. Aquí, en 70 graus norte, o ser humano é a sociedade que o aglutina. É aquel que esa sociedade que vai en declive, posiblemente, el apunta por aí, e casi nos leva, na novela nos leva a ninguna parte. Para os que vivimos no mundo de cor como é Galicia, Chaime, en 70 graus norte, pensade que os paisaxes, as paisaxes son blancas, e neve. Bueno, pois debuxa nese panorama blanco, dibusas como unha xeografía no ermo, no baldío, no que cada mirada, cada elemento do horizonte, pois de alguna forma nos van dicindo algo que indirectamente nos vai a ser coñecido, ainda sendo moi de arriba, moi de paisaxes polares, nos vai a permitir entrar perfectamente nesa paisaxe, ou polo menos foi o que me pareceu a min, o que sentín, non? Tal e como nos presenta o argumento da novela, eu teño anotado que trascende esa pel espida, esa pel desnuda do ser humano, e tamén esa distopía, esa non utopía, para entendernos, non utopía, e teño aquí que esa non utopía que de alguna forma define a unha sociedade en descomposición, unhas condicións moi difíciles, extremadamente difíciles e a veces hasta insoportables. Aí no transcurrir da novela podedes velo perfectamente. Tamén me plantexei se hai esperanza, apenas xa nos contará el se hai, pero comento que sentín, apenas permite pensar en alguna vez si ten remedio ese posible fracaso colectivo no social e no medio ambiental, onde a esperanza é un espellismo, pois algo incerto, no vagar da imaginación, mas algo distinto ao palpable, algo ao que podemos acceder. El pon a mirada do libro no norte. Comentábamos antes, no norte, para Xaime, sempre debeu ser un referente, porque aquí, en Cadernos do Mar, nos fala de que ti és un punto cardinal nos límites do meu corpo, voute chamar norte, norte. O sea, é algo que xa moito antes da novela tiña como referente, non? E, bueno, para a novela, o norte é que é un lugar, para min, un lugar sorprendente, polo que aí se podemos atopar cando pensamos que non hai nada, non? Cando nos lemos, ou polo menos cando lín eu, pero penso que coa lectura da novela podedes sentir como se fora como protagonista unha viaxe vital a él, bueno, de vida. Vamos a non facer spoiler da novela, non? Unha viaxe que nos vai a permitir movernos por sitios donde hasta ese momento parecía imposible que, sendo de aquí e con esta paisaxe, pudéramos movernos. Nos leva perfectamente. Podemos, ou eu me sentín
acompañante do protagonista, bueno, e como sempre, unha novela ben feita, pois padecendo con el, todas as angurias, todo o problema, non? Pero o que ten, vou rematando, o que tamén atopei é que o que lê o lector ten que implicarse, porque ten tantos planos metafóricos ou planos de visión, ten tantos que cada un pode elixir o que quere, e logo, como lector, pois el me dá o guión, pero as escenas, mentalmente, de desacougo, acougo, de desolación, todo ese entramado malo ou de soños, ou de esperanzas persoais, todo eso cabe na mesma paisaxe. Quero dicir porque a miña xeración e moitos dos que estamos aquí percibiron a necesidade de cambios ao longo de toda a súa vida e coa ilusión, cos valores, un pouco coa generosidade, non? Tamén é moito de idealismo, quixemos cambiar o mundo e facer un cambio de... A tiñamos un pouco como bandeira para loitar un pouco por a liberdade, un pouco por a esperanza. Eu penso que nos soñábamos. Curiosamente, era así, antes soñábase, ahora non sei se se soña, pero non percibo máis ben que non se soña. E percibo tamén que os pesadelos mudaron de dimensión e que se están a facer realidade. Simplemente hai que mirar a televisión, hai que pensar como está o mundo, bueno, sin comentarios. Pero penso que eses pesadelos feitos realidade trastornan un pouco ese espazo-tempo e chegamos como a un final da utopía que decía Marcuse no ano 67, cando de alguna forma remediaba o que 3 anos antes fixera o libro O Home Unidimensional, falando en contra da sociedade tecnolóxica e de consumo de masas, terminoloxía da época, non? Bueno, pois todo eso colle aí dentro. Eso e máis cousas. Por que? O lector pode meter máis cousas. Vou a parar aquí para non liarme, pois senón, para poder ter máis tempo de diálogo, non? Pasolle a Inés, que lle fará precisión máis concisas e menos así etéreas das que fixen eu. Gracias. Bueno, primero que nada, bienvenidos, bienvenidas, gracias por acompañarnos en esta tarde de lluvia. Me uno a los agradecimientos de Arturo, al Concello de Bueu y a la librería Miranda. Es un inmenso placer compartir la mesa con Arturo, historiador e investigador, probablemente la persona que más sepa de Bueu, ya lo ven, de Jaime seguro, y a Jaime, todo yo por la confianza, tener la confianza lectora en mí. Varias veces fueron lo que leí, el manuscrito cuando me lo entregó, aún sin saber que sería publicado. Y de verdad que en el momento que lo leí, le dije, Jaime, esto es que se va a publicar pronto, es un libro que léxicamente y como novela, viniendo de un poeta, porque esas son una de las cosas que a veces vemos, ¿no? Cuando un poeta pasa a hacer relatos y de los relatos salta a una novela, bueno, la novela siempre genera esa intriga de cómo estará formada, qué tendrá de poético, qué tendrá de relato, y en realidad creo que en esta novela la has bordado en todo sentido, porque la parte poética no se ve y los relatos tampoco. Bueno, como agente literaria, decir que bueno, que aposté por 70 grados norte, esta primera novela, como les decía, ¿no? Que de gran valor literario.
entremos a la novela. Es una novela distópica, como bien decía Arturo. Podemos darle diferentes lecturas, ya sea como una novela de aventuras o de reflexión. Yo pienso que como reflexión sería la mejor manera de leerla. En el momento que la leáis, y los que ya lo hicieron, inevitablemente van a encontrar a Robinson Crusoe y a su mito, ¿no? Una de las novelas más relevantes de la historia de la literatura, donde el mito es el arquetipo del hombre, el individuo que lucha con la naturaleza. En este caso, el individuo, en Robinson Crusoe, el individuo lucha en la naturaleza. En este caso, el individuo es urbanita y lucha con la naturaleza y con su propia naturaleza. Por eso digo que es un libro que sirve de reflexión. Mirar hacia adentro cuando tenemos una opción a elegir dos caminos, ¿no? Elegimos dos sendas y esa es una de las reflexiones más importantes para hacer. Vamos a ponernos en contexto. Un grupo de personas, para sobrevivir, se tienen que trasladar hacia el norte, este lugar ficticio inventado por Jaime, que puede ser cualquier parte de Galicia, inevitablemente va a ser Galicia, ¿no? Entonces ahí vemos la importancia de la búsqueda, la importancia de este viaje metafórico cuando el mundo entra en extinción, en esta parte de los personajes, ¿no? Donde la civilización se derrumba. Aquí Jaime construye estos dos mundos y esa disyuntiva de elección. Elegimos un camino, puede ser físico o moral. Y eso sí que implica una reflexión filosófica. Y digo muchas veces reflexión porque cuando uno lee un texto, a veces ni cuenta nos damos que lo estamos reflexionando. Vamos leyéndolo como una aventura y de repente nos ponemos en la piel del personaje y nosotros somos ese personaje que vamos por ese camino y elegimos, ¿no? Entonces, ahí tenemos una ambivalencia del héroe con la relación con su vida propia. El personaje se va interrogando a sí mismo y ese interrogarse hace que crezca él personalmente, ¿no? ¿Y cómo sobrevive a esto desconocido? Si bien él tiene un arma, ¿no? Un revólver, una pistola, otra de las cosas que tiene, esa es la parte física y la parte moral, tiene sus sentidos, adaptarse al medio, estar atento a lo que escucha, a lo que ve, a lo que siente, y a la religión, que no es menos importante, ¿no? No es menos importante la conciencia religiosa. Eso es lo que le da seguridad a sí mismo, ¿no? Y entonces les decía ahora, buscar su propia identidad, el personaje va confuso, está solo, siente el terror puro, ¿no? Que nos lleva a la duda y a la deshumanización. Probablemente en esta parte del libro que hablas de la esperanza, y que me pareció muy interesante, porque en situaciones muy difíciles siempre encontramos una esperanza, ¿no? Pero él escribe así: esperanzas, musitou a palabra con un tono amargo. Suponía un deseo o unha renuncia. En calquer caso, desconfiaba daquela palabra e intentaba non usarla. Posía armazón dunha trampa, con zonas escuras de enganos que o condenaban a melancolías innecesarias. Entonces ahí vemos que el ser humano busca la esperanza donde no la hay y a veces nos equivocamos. ¿Cómo podía explicarlo? Nos equivocamos en determinadas situaciones, digamos, primarias, por decir de una manera, ¿no? El hombre y la naturaleza y nada más. En esas situaciones es cuando es la parte difícil de encontrarnos. Como sociedad estamos, como decía también Arturo, en un momento de destrucción y alimentados de odio, ¿no? Y esta novela tan visual nos hace reflexionar sobre esos temas que no son menos importantes. Por eso esta novela me gustaría recomendarla para que se lean los institutos,
y que los alumnos reflexionar con ellos y poder enseñarles a tomar conciencia de vida, conciencia de la tierra. La tierra me refiero a la naturaleza y a la tierra como humanidad y como un ente único, ¿no? Para todos, que lo tenemos en común. Y como decía Thomas Hobbes, el hombre está en un estado de guerra permanente contra los demás hombres, temerosos de que vengan y lo maten y les quiten sus posesiones. Esa creo que es una de las frases que más se adecúan a este personaje, ¿no? Dicho esto, me gustaría darle la palabra ya acá al autor y preguntarle, para entrar en tema y que ustedes le pregunten lo que queráis. El personaje, como el hombre, camina solo. ¿Busca un nuevo mundo o enfrentarse a sí mismo? Bueno, primeiro, boas noites, moitas grazas por estardes aquí, moitas grazas por escoitarnos, non? Por falar, por vir, escoitar falar da novela de 70 graus norte, que, recuperando o fío do que me preguntaba agora Inés sobre si o personaxe buscaba unha saída ou se está buscando a si mesmo. máis alto. Escoitades atrás? Sí? Vale. Se non subo un pouquiño o volume da voz. Eu diría que de alguna maneira as dúas cousas, non? O sea, non hai saída de búsqueda que non implique un camiño interior. E eu creo que isto é un dos eixos que funciona dentro da novela. O sea, a novela que é unha homenaxe a moitas novelas que eu leín cando, pois, de alguna maneira, comecei a ler conscientemente. Refírome a eso que entendíamos como novelas de aventuras. Pois esta novela é unha homenaxe a aquelas primeiras novelas de aventuras, fundamentalmente unha homenaxe, como comentaba Inés, ao Robinson Crusoe. Novela que a min sempre me maravilloume cando a leín por primeira vez. Non recordo a idade que tiña, pero era bastante novo. As lecturas posteriores que fun facendo da novela, como toda boa literatura, o Robinson Crusoe ten moitas lecturas diferentes, moitos planos literarios diferentes, que é algo no que eu tamén intento xogar en 70 graus norte, neses diferentes planos literarios que pode haber dentro dunha novela, non? Ese camiño que fai o personaxe da novela, ambientada nun mundo distópico, eu coincidiría nesa apreciación de mundo distópico, aínda que eso conleve, pois claro, xa unha valoración do que nos vamos topar, non? Na novela. O xénero distópico é un xénero que está absolutamente vixente de moda, púsose de moda xa dende hai uns anos, non só no campo da literatura, sino no campo casi moi cinematográfico e incluso en distintos campos da cultura, non? Sobre as novas formas de arte ou de contraarte que se están facendo como unha resposta a unha sociedade a que lle costa topar respostas ás sucesivas crises nas que está metida. Nesa liña, 70 graus norte, podémola considerar unha novela distópica. Eu non refugaría que se saia dese concepto de literatura onde hai unha sociedade que está chegando a un momento agónico de supervivencia e que hai unhas persoas que intentan buscar unha saída a esa situación prácticamente terminal. O sea, é unha das claves da novela. Pero a novela, como ben decía Arturo e Inés, tamén se move en planos
tanto de reflexión social, como chegamos ata aquí, que podemos facer para sair de aquí, como outro plano que a mí me interesa moitísimo, que é o aspecto reflexivo do propio protagonista da novela. O sea, o protagonista da novela é un home que camiña só. A soedade xa conleva unha actitude vital. El sábese só, sábese diante de esas circunstancias, e as preguntas que moitas veces estáse facendo xa non son de tipo social, sino de tipo personal, humano e, polo tanto, moi espiritual. Eu diría que esta é unha novela profundamente espiritual e profundamente atea. Ou seja, en ese oxímoron de enfrentar o espiritual coas crenzas, bueno, pois a novela intenta tamén moverse neses dous planos, do que pode ser unha esperanza, e agora Inés leu ese pequeno párrafo de certa ou de moita desesperanza por parte do protagonista, pero é unha desesperanza que ao mesmo tempo conleva un non parar por buscar unha saída, que é outra do que move, dos motores que move o protagonista da novela. El sabe que ten que seguir, que ten que continuar, que ten que tirar para diante, que aínda que a desesperanza sexa como unha norma, unha lei que está aí marcándolle o camiño, el sabe que ten que facer o camiño. Eu diría que por aí van un pouco algúns das posibles lecturas da novela. Según Cormac McCarthy, dice: supuestamente todo está supeditado a la velocidad de la luz, pero nadie habla de la velocidad de la oscuridad. Me gustaría que esa frase la aplicaras a esa oscuridad que el personaje vive durante ese camino, y quizás la luz sea el deseo o sus hijos, que hacen que mínimamente él pueda seguir caminando y seguir con ese viaje hasta llegar al sitio, ¿no? Sí, claro, aí en ese binomio luz-escuridade prácticamente é onde se move a novela, ¿no? O sea que a presencia de Cormac McCarthy, este autor, este novelista norteamericano, que, bueno, que inevitablemente aparece nas reseñas, nas crónicas que se están facendo desta novela, porque hai un vínculo importante entre esta novela e algunha das novelas de Cormac McCarthy, pois digamos que funciona non só como un mapa literario desta novela, sino tamén do que son os presupostos literarios estéticos de Cormac McCarthy, cos cais eu moitas veces coincido. Comentaba o outro día que Cormac McCarthy, o sea, por que me fascina Cormac McCarthy como escritor? Porque manexa a violencia en graos extremos, o sea, describe situacións dunha tremenda violencia onde o ser humano saca o peor de si mesmo, e por outro lado manexa uns códigos éticos que son quen de salvar a ese mesmo ser humano. O sea, o ser humano exerce a violencia hasta límites inconcebibles, pero o ser humano, ao mesmo tempo, é capaz de justificar a súa propia existencia e as súas propias dúbidas sobre como pode vencer ou sobresaír por riba desa violencia. A violencia é un elemento fundamental da civilización humana. O sea, desde que somos especie, a violencia viaxou con nós en todos os sentidos. O que estamos vendo hoxe en día é tremendo, non? E non fai falta ubicar onde está sucedendo esa violencia terrible. Esa violencia está aí,
viaxa con nós, está con nós. A característica principal de Corman é ser capaz de mostrarnos, de amosar a outra cara da moeda do ser humano, o lado luminoso do ser humano. O lado oscuro do ser humano sabemos que é ese, esa violencia terrible, non? Esa capacidade de matar os semellantes, non só aos seus semellantes, aos seus irmáns, senón de acabar con o medio que os rodea, de ser un elemento absolutamente destructor co medio que está ao seu redor. Pero tamén sabemos que a capacidade do humano para ser absolutamente parecido a un deus está aí tamén, non? O sea, a lectura mitolóxica da novela está clara. Sí, como, a ver, a mí personalmente compararlo con McCarthy no es comparar, pero sí que como esta novela es visual y McCarthy también es visual, cuando lo leemos él nos introduce en esa desolación, en esa deshumanización, eso sí lo veo en común con el personaje en el medio que se encuentra, ¿no? Me gustaría que nos hablaras, mira, dice, por piedad y compasión, soy alguien con quien falar, soy eso, precisaba antes de desaparecer. Entonces, claro, entra el tema de que el ser humano se tiene que comunicar, claro. Porque un ser humano solo no vive, entonces tiene la necesidad de comunicarse como individuo. Sí, claro. Entonces, y le doy un poco que tenía claro, una pregunta. Claro, ahí podes comentar tamén. Estou dicindo se pode comentar o que sería preludio da novela, que é Codafasia, que é un artigo que levou o premio Modesto Rodríguez Figueiredo, e bueno, esa afasia creo que ten moito que ver con esa falta de comunicación tamén. Claro, a novela é unha alegoría, claramente, non? A novela é unha alegoría, e é unha alegoría sobre esa crise civilizatoria na que posiblemente esteamos abocados a vivir. Ou seja, eu manteño a tese de que estamos nun final de era. Ese final de era está moi ligado ao que se chamou a Ilustración. A Ilustración foi un fenómeno puramente europeo que, a través de unha etapa na que Europa coloniza prácticamente o resto do planeta, esténdese ou expándese ao resto do planeta. Un elemento fundamental da Ilustración é o libresco, o libro como parte fundamental de transmisión do coñecemento e do saber. Inaugúrase con Gutenberg, coa imprenta de Gutenberg, e a partir de aí xa xeralízase o libro como obxecto de coñecemento. Ou seja, o libro deixa de ser uns libros restringidos prácticamente a unhas elites moi cultas, de tipo religioso ou de tipo social, para ocupar un posto primordial en todo o que eran os elementos civilizatorios. O libro non deixa de ser a palabra fixada nun papel, nun texto. Entón, isto que comentaba agora Arturo sobre un relato anterior a esta novela, que se titulou, ese relato que se titula, porque ese relato existe e está publicado, é Codafasia. A afasia é unha enfermidade que quere decir que quedamos sin linguaxe, quedamos sin palabras. A novela 70 graus norte, de alguna maneira, sae dese relato anterior, de Codafasia. É un dos elementos da novela é esa falta de linguaxe. Ou seja, a civilización entra nunha crise xa que non ten volta atrás, que non hai posibilidade de retorno, porque os humanos están quedando sin linguaxe. Claro, por eso digo que a novela é unha alegoría, é unha metáfora. Estamos nun momento onde a linguaxe está cambiando. Non é que vayamos a enmudecer como especie, pero sí que posiblemente vayamos a ter novas canles, e de feito estamos tendo novas canles de comunicación que van dar lugar
a outra maneira de comunicarnos. E iso xa está sucedendo na actualidade. Iso é a clave que na novela desemboca nesa crise, eu sitúo nesa alegoría. A linguaxe, tal como a coñecemos, tal como a estamos agora desempeñando aquí neste salón, nun futuro que ao mellor non está moi arredado da situación presente, vai ser outro tipo de cousa. A comunicación vai variar. As palabras xa non van ser descriptivas ou denotativas de certas realidades que hoxe en día nos parecen que son as nosas. E aí está outro dos eixos da novela. A crise civilizatoria empeza no medio urbano, nas megalópolis. Ou seja, neses grandes sistemas urbanos que son os que están recollendo a desaparición de o que entendíamos que era unha cultura ligada ao natural, á natureza. Hoxe, no planeta Terra, xa existen ciudades que moitas veces nin sabemos o nome, nos que viven millóns e millóns de persoas. Moitas destas persoas, o contacto que teñen co mundo natural é escaso ou nulo, ou ningún. Saben o que é un bosque, unha fraga ou determinados elementos naturais a través do que poden ver nas pantallas, pero o seu contacto con ese mundo natural é cero. Eso cambia completamente a esencia do humano, non? Entón, é outra das constantes que aparecen nesta novela. Como esa separación entre o humano e o natural lévanos a un camiño de crise, como mínimo, de humanidade, tal como, polo menos, coñecemos hasta agora. Non sei que é ao que vai dar lugar, non o sei. Ou seja, é unha novela, como decía Inés, o que si formulo é digamos, un apagón, unha escuridade. Agora, o outro lado desa escuridade é a posibilidade dunha determinada esperanza de luz. Sí, bueno, a raíz deso, especialmente, eu tiña unha pregunta que me chamou estes días dun libro de Yanis Varoufakis, ese denostado ex-ministro, que él dicía, e o teño así anotado, que no libro a tesi é a desaparición do capitalismo, non? E a desaparición do capitalismo, como socialmente o entendemos, el o pon un pouco máis alá. Desaparece porque lle sale, digamos, unha mutación dentro del. Chámalle tecnofeudalismo ou feudalismo tecnolóxico, donde, bueno, o estamos vendo, as grandes tecnolóxicas son as que manexan todo o cotarro, ainda que pensemos que nós saben máis de nós que nós mesmos. O sea, ese feudalismo que é un pouco a súa tesi, nos preguntan o que queremos, a veces nos dicen lo que queremos. O sea, non somos o produto. Nos vuelven a vender lo que queremos que nos vendan. E, bueno, é un cambio de sociedade que bueno, ten que ver co que estabas comentando no fondo, pero tamén algo máis, unha pregunta. O control social chegará a ese apagón, a ese control total, ou a esa desaparición, ou a ese suicidio social, que para mí é todo o mesmo, porque... Sí, en definitiva, é esta crisis da civilización da que falamos tal como a entendemos, é a crisis do humanismo, non? O sea, o humanismo... Claro, o humanismo é antropocéntrico. O humano está no centro do mundo. Isto non é unha lectura a que estou facendo agora mesmo que intente ser maniquea sobre esta cuestión. Ou seja, esta etapa na que estamos aínda metidos, na que
que fundamentalmente é antropocéntrica, é o que pode ser que cambie no sentido de este tecno-feudalismo onde pasaríamos a unha sociedade tecnocéntrica, onde a tecnoloxía vai ser o centro completamente e a humanidade pasará a ocupar un lugar secundario. Como vai ser? Ou como vai ser o grao de control nesa sociedade? Eu non me atrevería a goirar como vai ser ese control agora mesmo, nin que formulacións políticas ou económicas vamos ter. Vamos de chamar un capitalismo avanzado, un novo capitalismo, as outras grandes narracións políticas entraron en crise, non sabemos se aparecerán novas, supoñemos que sí, que aparecerán inevitablemente novos presupostos sociais e políticos onde bandeemos entre o que sería a protección da humanidade como sistema ou ben unha nova humanidade que sí está disposta a que ese tecnocentrismo controle todos os rexistros sociais, económicos, culturais desa sociedade que, en definitiva, será coa que no futuro, e non sabemos canto mide esta chegada a ese futuro vai dar lugar, non? O sea, aí están un pouco as claves de 70 graus norte, non no que é a estructura da novela, mas ben nas reflexións que esta persoa, que este protagonista da novela está facendo continuamente ao longo da novela. O sea, este personaxe, que é un personaxe hasta certo punto xa deshumanizado, o sea, que xa é un personaxe en transición a un novo homínido, non? O sea, xa decimos que é o sapiens sapiens evolucionado en un personaxe que está completamente só, desamparado, nunha crise permanente e que perdeu grande parte dos valores deso que hoxe en día aínda somos quen de defender, de manter ou de identificarnos, que nos dan un certo sentido ou un moito sentido identitario. Somos así porque pensamos así, porque defendemos estos valores, porque somos capaces de comunicar esos valores a outro grupo, a esa colectividade que no caso da novela xa é unha colectividade ferida de morte. O que non sabemos se esa comunidade, se esa colectividade vai ser capaz de sair adiante. Walter Benjamin, o filósofo centroeuropeo, que, como sabedes, suicidouse en Portbou cando estaba fuxindo do holocausto nazi, comentaba nun de seus libros, dos múltiples libros e maravillosos libros de Walter Benjamin, que a humanidade lévase enfrontándose ao longo da súa historia a sucesivas extincións. Tal vez sexa unha característica da nosa historia como especie enfrontarnos a esas sucesivas extincións. E son retos que temos que ir superando. Agora, como vai ser ese novo reto, ou si esas sucesivas extincións van nos levar a unha extinción definitiva, non o sabemos. Dentro do personaxe, hai un personaxe central que é o que toda a novela xira alrededor del, pero hai outras personaxes que a mí me chama a atención. Unha delas é a abella, aparece unha abella alá por 70 graus norte, nunha aldea, por eso dicía antes que, inda que estamos alá arriba a 70 graus, me daba a impresión de que camiñaba por unha aldea por aí, por arriba de Pontevedra, non? Que o máis próximo que temos, así co típico da aldea. E esa bella que aparece aí, eu admiro, o sea, empecé a comentar xo abaixo, pero quero que nos des así
unha idea, o papel da vella, primeiro, e despois eu a miro como se fora unha sacerdotisa que de alguna forma está como agardando polo grial territorio, ela era a custodia dese grial, dese territorio, e é capaz de ofrendarse e de facer a misa, digamos, é capaz de matar ou de permatar aquilo que é alleo, aquilo que é extraño, non? Por que toda esa amalgama, esa riqueza nun personaxe que é secundario, pero ten un papel relevante, sobre todo ao final, non? Claro, o sea, a novela está escrita en distintos tempos cronolóxicos, e hai, no momento en que transcurre a novela, hai dous personaxes centrais, que son o home e a muller, que xa é o primeiro binomio que hai, clarísimo, non? Ele é un home e a muller, o sea, aí están esos Adán e Eva primixenios, representados no home e na muller. Logo, hai outro, digamos, outro binomio, que é o binomio da angustia, da desazón, que representa ese home, e a esperanza e a luz que representa a muller. Entón, nese sentido, a lectura que fas ti como unha especie de sacerdotisa dunha religión natural representa perfectamente esa muller. A muller é a que noutro plano metafórico sería a que leva con ela o lume, a que conduce o lume. Acordádevos daquela película que se chamaba En busca del fuego, non? Aquela película que representaba unha sociedade aínda no Paleolítico, onde os que portaban o lume, de alguma maneira, eran os que portaban a capacidade de supervivencia e da vida. A muller é a que ten eso, o que ten ese poder, o que ten esa forza, a que representa ese símbolo. Vou descubrir unha clave da novela, xa metidos aquí, que o primeiro que fai a muller é prender un lume. Ela prende un lume, vale? A novela está chea de referencias, vale? Sí, claro, o sea, hai múltiples lecturas, digo, da novela, e a novela, nese sentido, é moi metaliteraria. O sea, pero bueno, eu creo que se pode facer unha lectura da novela sin necesidade de recurrir continuamente a todo este tipo de elementos simbólicos que acompañan a novela, e simplemente facer unha lectura como se fose eso que comentábamos, de unha Ruth movie, como unha viaxe que non deixa de ser eso, unha viaxe dun personaxe que se vai encontrando con múltiples dificultades para buscar un certo final dun filme que podía ser perfectamente gráfico sobre isto, non? Pero logo, claro, a min encántame a metaliteratura, que lle vamos facer? O sea, un ten tamén os seus condicionantes e os seus vicios literarios. E entón, pois, bueno, pois vou metendo todo este tipo de componentes que lle poden dar un certo sentido extraliterario a novela, sempre cando o lector ou a lectora pois lle interese facer esas lecturas, pero non é unha lectura obligatoria. Agora, non sei, outro día alguén me comentaba sobre que esta novela ten unha lectura política tamén, non? E bueno, pode tela, por suposto que pode tela, non? Pero habería que buscar cales son os vieiros que levan a esa lectura política da novela. Sí, o que comentaba, ou trataba de comentar eu, cando dicía que a novela ten tantos planos que depois depende do lector, o sea, nós estamos aquí falando de distintas lecturas, pero claro, un cando lê a novela, lê a súa, interpreta as súas imaxes, etc. Non? Hai un elemento que tamén creo que ten que ver un pouco que o caderno, o personaxe leva como un caderno de bitácora, vai anotando día a día o que fai e o que non fai, e ese caderno de bitácora
importante Muy no importante. papel, e sin embargo o queimas. A ver se é importante, o queimas. Bueno, ese es spoiler. Non decir nada. Non iba a decir nada. También Pero- decía la parte de iba a la decir otra vieja palabra. y de él, los dos comparten la soledad, pero de diferentes formas. Sí, La completamente. vieja está adaptada y sabe manejar o vivir en esa soledad y es dueña y señora de su vida y vive como quiere, aunque nosotros como lectores cuando lo vamos leyendo podemos decir, pobriña, está sola en el medio de la nada y no sé cuánto, y sin embargo él, que tiene familia y gente a quien ayudar, o bueno, él va como de héroe, se siente más solo que ella. Sí. Bueno, o tema do caderno, non? Que é unha cuestión tamén, o sea, bastante metaliteraria, porque é o libro dentro do libro. Hai un libro dentro deste libro. E o libro que hai dentro deste libro é un libro que non escribo eu, que escribe o personaxe da novela. Nese libro que vai escribindo, vai recollendo os seus pensamentos, as súas reflexións, as súas circunstancias, ou seja, funciona, como di Arturo, como un caderno de viaxe, como un caderno de bitácora, pero ao mesmo tempo tamén funciona como o libro fundacional, o libro primixenio, non? Dunha nova posibilidade de supervivencia. Esa é o que comentaba antes dunha, si queredes, lectura ou unha parte de lectura sagrada desta novela. Ou seja, eu creo que se pode facer, e bueno, e dai tamén o que comentábamos de Cormac McCarthy, sobre esa aura sempre espiritual ou sagrada que conleva ao que comentaba tamén eu de Cormac McCarthy, de ese lado espiritual, ético dos personaxes de Cormac, non? O sea, este personaxe desta novela fai esa travesía do deserto. É como os povos elexidos que fan as travesías do deserto para chegar á cidade de Deus, para chegar á utopía que non sei se comentabas ti, de Thomas More, non? Ou de Thomas Hobbes, e todo isto. Claro, hai un referente clásico e claro aí. Todas estas utopías están baseadas nun libro. O sea, as grandes religións, as que chamamos as religións do libro, están baseadas ou ben na Biblia, ou ben no Corán, ou ben no Torá. Humildemente, este personaxe intenta tamén fundar esa nova sociedade e ese libro donde ele escribe sería ese libro sagrado desa nova sociedade. Xa, esa é a alegoría do libro dentro da novela. Non vou explicar, non vou desvelar as claves de que pasa con ese libro. Eu agora quería comentar... No. É que cando estamos abaixo lle dicen que vamos a presentar 70 graus norte e resulta que antes se presentou 80 graus norte. Sí. Descoñecía esa coincidencia. Sí. Bueno, presentouse hai un par de anos, ou 3 anos, aí no museo, un capitán do Bacallao, Valdemar Vieira, verdad? Bueno, non ten nada que ver, esta é unha novela, aqueles son as peripecias e as penalidades da pesca do bacalao, pero o que me fai gracia un pouco é que aquel 80 graus norte fai o libro está no frío pero no mar, e Xaime está en terra, toda a novela en terra. E o curioso é que ao longo de todos os libros de Xaime é o mar o que funciona, o sea que Sí, hai un cambio. Hai un cambio radical. Hai un cambio de paradigma que ven agora, non? Clarísimo sobre donde ambiento eu. Porque podías elegir unha illa, claro, que temos aquí máis cerca, sí, cousas así. Sí, Que tamén estaría... Sí, pero xa che digo, claro, o sea, aínda que hai unha débeda con, digamos, con Daniel
con Daniel Defoe, con el Robinson Crusoe. Robinson Crusoe sabedes que é un náufrago nunha illa, este home é un náufrago nunha terra remota, incógnita e desolada e con unha extensión de terreo por diante inconmensurable, non? E tal. Ou seja, eu tamén quixen cambiar as miñas referencias ao escribir esta novela. O sea, Que non é fácil, non? a miña, claro, esa pegada que eu tiña co mar, dixen, vou a deixar de lado, vou intentar meterme nos territorios, si queredes, de Jack London, vale? O sea, aí no Jack London no Cairo Branco, que é outro dos grandes referentes de ese momento, desto que vos comentaba, desta homenaxe ás novelas juveniles de aventura, que non son moitas veces nin de aventura, nin son tan juveniles, non? Ainda que teñen esa lectura. Esa lectura, eu creo que tamén a tena esta novela, ou seja, é o que comentaba Inés, de que pode ser unha novela referencial de alguna maneira para lectores de instituto, cousa que a min me encantaría, por suposto, pero creo que ten outro tipo de lecturas como ten Cairo Branco, como ten Robinson Crusoe e como ten a Illa do Tesouro, ou seja, por non falar de outras que teñen aínda lecturas moito máis complexas. Me gustaría darles paso porque se nos va un poco de tiempo, a verdade. Si querían preguntar algo, sí, por suposto. No quería. Por suposto. Si querían hacer alguna pregunta. Pues tengo una pregunta. Si alguien vai comprar o libro e o que está vendendo di que es metaliterario, podía asustarse, ¿no? Digo eu, ¿no? A no ser que a continuación diga, bueno, hay varias interpretaciones, aventuras, según que lo interpretes, ¿no? Sí. Pero pode ser, ¿no? Sí. Outra pregunta que quería fazer de outro compañeiro que leu o libro é que empregas un vocabulario moi específico, ¿no? Que o compañero decía que tiña que ir ao dicionario e isto recordoume outros casos por personal que leía uns libros, ¿no? En que hai palabras así raras, ¿no? E iba ao dicionario da Real Academia Galega e non estaban no dicionario, ¿no? Eso pasou en cada página, dúas palabras non estaban no dicionario, ¿no? Unha concretamente era a mulleres malas ou malas mulleres de Marila Revisada e outra era a traducción de unha novela de Colette que a traduciu, bueno, non me acordo, ¿no? E os dos son académicos da lingua, ¿no? Entón, a mí me extrañaba, a verdad, porque o dicionario, e logo o dicionario, que este dicionario parece ser que non é completo, da galega, a minha experiencia personal é que desei os libros. Como? Que desei de leerlos. Porque me parecía a palabras tan claras dentro de meu nivel moi elemental de galego, ¿no? Entón, quería preguntarte o emprego de palabras de mucha precisión, que son, pero que poden ser pouco corrientes, tanto que non están no dicionario da galega. Sí, é moi boa pregunta, Alfonso. E non é doado contestada, esa pregunta, porque, vamos a ver, eu, o galego que emprego nesta novela, considero que aínda é un galego bastante vivo. Ao mellor non na súa totalidade, non 100% da escrita da novela, pero eu diría que nun 95%, que é moito, é un galego que aínda está vivo, este galego da novela. Non sei se as palabras, o léxico, que ao mellor algunha persoa que vai a ler a novela descoñeza, recurre ao dicionario da Real Academia e vai aparecer no dicionario. A verdade é que non o sei, porque eu eso non o fixe. Cando estaba escribindo a novela, escollía algunha... Yo sí lo hice.
sí, escollía algunha das palabras se esa palabra aparecía no dicionario. A verdade é que non o sei. Eu, personalmente, eu manexo máis o dicionario de Estraviz, que non sei se o coñecedes, pero está online, está na rede de Estraviz, que é un filólogo galego que vive pertiño de Allariz, e a min convénceme máis o dicionario de Estraviz, pareceme máis filolóxico, máis completo que o da Academia, non? O de Estraviz. Pero bueno, tampouco, isto é por comparar dous que tampouco viña a conto, E o que quero decir é que podo entender que as persoas que non estén acostumadas a ler en galego ou que non lean galego con certa regularidade, que lle custe ler despois obra en galego. E que lle custe ler obra en galego, ao millor, lingüísticamente depurada. Pero iso non quere decir que ese galego non sexa un galego que estea vivo ou que non sexa un galego que ao millor desapareceu en determinadas zonas de Galicia, que se manteña noutras e que en calquera caso habería que actualizar e que recuperar. Eu, nesta novela, que contrapoño dous mundos, un mundo urbano e un mundo campesiño, no que é a descripción dese mundo campesiño, intento reflexar a linguaxe dese mundo campesiño, e que se axeite ao que foi ese mundo campesiño, onde había unha riqueza lingüística, como había aquí, no mar, moita riqueza, non? De terminolóxica e léxica que hoxe en día está desaparecida. E eu, cando meto algunhas desas palabras nos meus textos, hai que me dir, pero ti falas un galego arcaico, ou falas un galego que non existe, ou inventas incluso galego. Non é certo. Eu non invento galego, non teño esa capacidade. Encantaríame, ao mellor, inventar un determinado galego, porque as linguas tamén se inventan. E calquera lingua vai inventando unha nova terminoloxía, non? A Real Academia. Claro, non? Pero eu recordo eu creo que foi nun relato precisamente deste libro de Protexer o Invisible, onde eu metía a palabra toste. Non sei se todos que estades aquí sabíades o que era unha toste. Supoño que moitos sí, sabíades o que era unha toste, non? E eu, cando meto esa palabra, houve moita xente que me di, pero ti inventas o galego. E dixeu, a palabra toste, cando eu era un neno e xogaba na praia de Pescadoira, era unha palabra tan habitual como patela, como paviola, ou como calquera outra que empregábamos daquela, non? O sea, esa terminoloxía, ese léxico, aparte... Dillo que para... Bueno, a toste, sabedes que era un anaco de madeira, era tal, onde que estaban tiradas nas praias, porque cando chegaban algúns dos barcos, poñíanse por debaixo da quilla para que non se afundira na area e que o barco pudese subirse pola praia de maneira moito máis doada, non? Máis fácil, o sea, eu creo que, non sei, todos sabedes o que é unha toste, dos que estades aquí, supoño, non? E entón, claro, veste metido nesa controversia, Alfonso, que non sabes a veces. O sea, rebaixo o nivel do galego para ser máis lexible, asimilo máis o galego ao castelán para ser máis lexible. Que facemos co galego agora mesmo? Non? Porque o galego como lingua está en risco. E iso entendémoslo todos, non? Que o galego é unha lingua xa que está en risco de desaparición. Cando moitos dos que estamos aquí éramos nenos, a maioría da xente de Bueu falaba galego. Hoxe, gustaríame saber cantos rapaces e rapazas de 12, 13, 14 anos en Bueu falan galego. Ou manteñen o galego como unha lingua viva. Eu diría que poucos. Así, a bote pronto. Diría que poucos. Non? Sí, pero Xa non... En cambio, Xa non falamos... Non quero seguir a conversar así, a acaparar. No, non sei se... Hai novelistas que, poniendo iso, non comprendo, non? Xa. Razón hai os escritores que ten esas palabras máis auténticas, non? De lo cual, moi ben, non? Eu non diría auténticas. Por outra parte, creo que, en cambio, hai as outras novelas de escritores galegos e galegas, Sí. que se ven perfectamente, se hai unha palabra que non entendes, como en castelán, igual non entendes, vas a un diccionario, non? Pero que en un libro, en
palabras que non ven no dicionario galego, como te dices, non é moi completo, es que eso, por vez de fomentar a lectura de galego, a non ser que sea unha persona moi consciente e tal, pois rechaza por iso. Non quero de galego porque é moi raro, non vai entender nada, pois me vou poño o libro castelano. Pero nada máis, pero que non, xa, entendo, xa, aparte eu xa te digo que eu considero que este é un debate necesario, é un debate necesario e interesante, e é un debate sobre que galego se está escribindo hoxe en día, non? E todo iso, o sea, que é un debate importante tanto para o corpus literario galego como para a lingua, como decir, que lingua imos manter? Imos achegarnos máis ao portugués, vamos botar man do portugués, porque temos unha familiaridade lingüística, léxica co portugués, ímonos achegar máis ao castelán, porque é a lingua, bueno, pois, irmá, que vai ser predominante, que xa está sendo predominante nunha parte importante de Galicia, é un debate necesario. De todas maneiras, che digo, eu diría que o galego que eu emprego nesta novela non é un galego académico, nese sentido de que sexa un galego que xa non está nos textos desde hai moito tempo e que eu anduve por aí remexendo para topar este galego. Eu diría que preocupeime bastante de que sexa unha lingua connotativa, denotativa, no sentido de que cada palabra ten un referente físico do que é esa palabra. Cando eu utilizo palabras como braña, como gándara, como abesullar, eu creo que son palabras que aínda están moi vivas no galego. Que hai determinadas zonas, o sea, o que comentaba antes Arturo, se ti vas por riba na terra de Montes, estás paseando polas aldeas, paras a falar cos señores e señoras de determinada idade que aínda siguen vivindo nesa aldea, eu moita desta terminoloxía collina desas persoas, o sea, dos paseos que dou, ou ben pola zona de Cerdedo, ou ben pola Serra do Suído, e cando estou entrando nunha aldea, eu vou topando xente, e intento falar con esa xente, e preguntarlle, e aquilo dali como se chama, e aquilo dali que é, e todo o demais, ou que me conten, que é o que están traballando nese momento, e se hai algunha palabra que non forma parte do meu léxico, eu recollo, anoto nunha libreta que levo, porque ese galego, ainda que o fale esa señora ou ese señor, é un galego vivo. Mentras ese señor e esa señora estean vivo, ese galego está vivo. Ou eu consideraría un galego vivo. Una cosa que te iba a decir, cuando, bueno, traduje un par de capítulos, fueron 3 capítulos, en internet no es el lugar más idóneo para encontrar la traducción. En los diccionarios, en el viejo diccionario Gerais, el azul grandote, ahí encontrás más definiciones que en la Real Academia Gallega que en internet. ¿Te acuerdas que lo comentamos cuando corregimos un par de capítulos de estas palabras que comentas? Digo, por eso me refería que yo sí lo busqué en el diccionario. Xa sabes que é por falta de presupuesto. Hai unha pregunta aí, Agulla, quería. Non unha puntualización. Bueno, en primeiro lugar, enhoraboa por o libro. Moitas gracias. Non así, pero libro a novela, encantoume. E líchela ben, o galego pareceuche un galego... Precisamente me chamou a atención esta cuestión de que fuche capaz de transmitir o significado de palabras que eu non conocía e eu non cheguei a entender. É dicir que eu vin unha facilidade tremenda na escritura para leerlo sin problemas e casi sin ir ao diccionario. Non sei se Alfonso... Non, eu son un amigo que leo, Xa. Bueno, pois a mí pasoume todo o contrario, que encontrei con palabras que non conocía, pero polo contexto e como as puxeches, deducías que era así que estaba iso. Eu non sei que me acordo de unha frase que era no libro, por exemplo, era nun momento determinado meteuse dentro do coche e tal, colleu a panca de cambios. Eu nunca escoitara esa palabra, pero automáticamente supe o que comía. Lo que era, claro. Entonces, topeime con esta característica en moitas partes do libro, que me encantou.
encantoume, porque parece que estás describindo as palabras que non se conocen, non? Máis que nada era... Vale. E despois, bueno, que me encantou que eu leí cantidad de pandemias, de virus, distintos, un libro... Xa. Hai unha pregunta, gracias. Sí, eu quería, en fin, decir así moi brevemente que a mí me parece isto unha cuestión máis sociolóxica. Non nos damos conta que nós fomos analfabetos na nosa lingua durante muchísimos anos. Leemos moi pouco. E buscamos que os creadores nos falen no que nós temos, pero temos un vocabulario pois moi limitado por esas circunstancias que dixen antes. Fomos analfabetos durante un montón de anos, non se tiña acceso á lectura en galego, e por outro lado, ainda lemos moi pouco. Entonces, estou con agulla, efectivamente. A min leo bastante galego e non atopei ninguna palabra na novela que saben que se me fixera demasiado rara. Si alguna se me facía un pouco extraña, chegaba a ela sin necesidade de ir ao diccionario, simplemente polo sentido donde que se estaba desenvolvendo esa situación. Pero se habla Despois, aquí sale tamén o problema do complexo. Oye, temos que escribir en galego pero para que nos lea todo o mundo. Pois para eso se escribes en castelán. No, eu creo que o creador, en ese sentido, me gusta que escribades así, tendes que ser ambiciosos, tendes que ser innovar, tendes que crear, tendes que propor novas cousas. Porque senón, para que estamos? Para repetir o mesmo que en outras historias, pois non vale a pena. Eu creo que temos que deixar atrás ese cousa de que pomiños, temos que ir, claro, que senón non nos van a ler, que senón nos leen, que non nos lean, pero que temos que decir, o decimos coas nosas verbas, é sendo, en fin, ambiciosos, creativos, orgullosos. E todo parte de aí. Cando empezamos a falar galego nós? Perdón, a leer en galego. Cando estudiamos galego? Eu na miña vida. O sea, non o estudiei, porque non son vello e non entrou no meu plan de estudio. Pero sí que leí moito, E non o digo por decir. Sí que leí moito. Entonces, un pouco non estou de acordo con que teñamos que facilitar os termos, buscar cousas que sexan facilmente interpretables. Disculpade si... Non, está moi ben. A veces me falo con esas cousas. Non, é que non é fácil. Xa che digo, non é fácil. E en calquera caso, sigo pensando o mesmo. O sea, non é a miña vocación empregar un galego nin académico, todo o contrario, buscar aínda o galego que estea máis vivo hoxe en día. E o galego da miña memoria, da miña vida, da miña experiencia. O galego da miña nenez, que existía e era un galego aínda moi vivo e moi rico, e o galego que eu co que me podo topar hoxe en día, xa vos digo, cando vou a zonas onde aínda o galego é a lingua prioritaria de comunicación entre esas persoas. En este caso, nese ecosistema que eu precisaba, porque en parte a novela está ambientada neses ecosistemas campesiños. Esa muller da que falamos tanto é unha muller que vive nun medio campesiño e fai aínda é unha representante desa cultura campesiña en extinción, non? O sea, falan dunha maneira, teñen, non? Unha linguaxe propia. E esa é a que eu quería que aparecese na novela. Deixámoslo xa, porque eu creo que xa nos alongamos. En todo caso, leo vos, nada, un parágrafo brevísimo e xa pa de despedida. Os intres de lucidez en que recupera a cordura, bota man do lápis e escribe sen parar. Elabora listados de obxectos que escarabella do que sobreviviu, sombras do que foi a realidade. Redacta taxonomías de organismos vivos, de mobiliario escangallado, dos restos devastados dos ensovais. O sentido do que fai non é outro que identificar signos das liñaxes das que anda procurando vestixios e acollemento.
Era isto que andaba buscando, alenta sen forzas nin folgos. Acumula secuencias do que aconteceu cando nin el siquera existía. Embárrase do fedor que desprenden os restroballos. Actualiza registros procedentes dun antiquísimo arquivo visual e olfactivo do que toma nota no hipocampo secreto da memoria da estirpe, da que forma parte, algo que nin el sabía que posuía. Anota e debuxa o que se mantén en pé, móvese devagar, en espasmos repetidos e metódicos, intúe o que puido suceder, camiñando entre muros que acariña para impregnarse da decadencia das esquinas, dos entullos derrubados. Detense diante dun balcón sen baranda e dunha fonte invadida por larvas de moscas que reptan sobre o corpo hinchado dunha salamántica. Moitas grazas.